que nunca se lle ten feito unha homenaxe a unha masacre de veciños e de labregos desta zona. Eu vou vos contar rapidamente un pouco a cronoloxía e logo seguiremos realizando os actos. O día 21 do 1909 chega aos veciños de toda a comarca de Oseira a noticia de que o obispo de Ourense, el Duaín, ordea derruir o baldaquino de Oseira. Esa noticia córrese por todas as aldeas e os veciños organízanse e empezan a baixar da Serra da Martiñá, das aldeas, de todas as aldeas, para ocupar a iglesia esta que temos detrás e impedir que se realice tal acción. Ao mesmo tempo, o día 21, salen as tropas de Oseira, de Ourense, as tropas da Garda Civil, ao mando está o tenente Salinas, e diríxense de Ourense a Cea, pernotan en Cea, e pola mañá, ás 5 da mañá, co habituallamento oportuno, empezan o camiño hacia Oseira. Na aldea de Pieles, ali topan a un veciño, e con ese veciño e un oficial que viña de Oseira, Salinas comunícalles que se anticipen e traten de negociar cos veciños para que abandonen a defensa do baldaquino. Os veciños, eles chegan aquí e os veciños dicen que non, que van seguir defendendo o baldaquino, que é unha cousa que lles pertence, é unha obra de arte e que non se pode seguir roubando os mosteiros como se viñan a facer. Entón, nese sentido, as tropas siguen, as tropas chegan aquí a esta plaza e fan intento de cargar contra os veciños para ver se estos ceden, eles non ceden, falase, hai diferentes periódicos que falan algúns de 400 persoas, pero el Progreso de Lugo fala até de 1000 persoas. Imaginádevos 1000 persoas defendendo naquele momento o baldaquino aquí de Oseira. Ben, pois as tropas, unha vez que tratan de que as persoas abandonen e non o consiguen, retíranse, van xantar, porque traían nunhos mulos que traían de Oseira viandas, van xantar e, mentre eles van xantar, os veciños queiman os andamios cos que iban tratar de derrubar o baldaquino. Queimano aí na praza esta pública. Logo de que as tropas xantan, veñen de novo e automáticamente dicen que van cargar. E efectivamente fan unha descarga brutal con centos de balas, collen polo medio, matan directamente aquí a 7 persoas, 2 máis despois morren máis tarde, e firen a 27, das cales 11 están en estado moi grave, que é o problema, probablemente algunhas delas tamén morresen. E os disparos van proceder, os veciños están dentro, teñen tomado a igrexa, tamén están fora, e os disparos, según os testimonios dos periódicos, proceden da praza e proceden, que veremos despois, dar ventanas. Os 7 estes que estamos falando morren dentro da igrexa, algúns xunto ao baldaquino e outros aquí nas portas. Logo, uns textos pequenos que temos aí van describir como morreron, porque o que fixeron os sanitarios da época, polo menos atestiguar como morreu cada un deles. Hai que dicir tamén que, como fixeron despois, anos máis tarde, moitos sistemas, enterráronos nunha fosa común, aquí neste cementerio, sin permitir a presencia de veciños e tampouco permitir a presencia de familiares. Quer dicir que o enterro foi así brutalmente brutal. E bueno, esta actividade ten tres, vamos facer
Vítimas: Ángel Cibeira Trigo, de Mirallos, Labrego, 59 anos, viuvo con fillos e netos. Non se le duele, non se duele. Ángel